Saúdos dentro municipal da Rapeira en Portas. Neste campo de céspede artificial imos vivir a final do campeonato galego na categoría Benxamín, final que enfronta o Celta e o Deportivo. Vai comentar con nos este partido o segundo seleccionador galego alevín, Manuel Meiriño. Manuel, non sei como ves este enfrontamento de rivalidade máxima. Home, nestas edades é un partido super atractivo e que con unha rivalidade enorme. A verdade é que vamos a intentar disfrutar deste partido e a ver que nos depara esta tarde tan agradable aquí en Portas. Lembremos que na categoría pre-Benxamín se impuxo Galicia de Caranzo Montañeiros. Esta quizáis é a final con maior rivalidade, como dicíamos, este Celta Deportivo Benxamín. Están facendo piña ambos os dous conxuntos, sacaron dos seus bancos, moito ambiente tamén nas bancadas para este partido. Álvaro Lorenzo a pé de campo. Están os adestradores dando as últimas instruccións antes de que salten os xogadores ao terreo de xogo. Se ve a tensión as caras dos nenos antes de comezar. Imos lembrar os xogadores de ambos os dous conxuntos. Polo Celta, Jerón, Javi, Alex, Rubio, Dami, Hugo Gil, Pablito, Pablo, Manu, Juan, Mario, Hugo Sotelo, Alex Pernusa, Ficadu e Pedro. Este Celta Benxamín está adestrado por Javi Martínez. Polo Deportivo Benxamín, Hugo Ríos, Álvaro, Miguel, Dani, Beltrán, Robert, David, Martín, Nils, Nael, Brais, Jairo, Pablo e Chucas e o alcume de Hugo López. Son os que van protagonizar esta segunda final, esta final Benxamín aquí neste concello pontevedrés de Portas. Lembremos, o ano pasado estes encontros disputáronse, estas finais disputáronse en Santiago, disputáronse en San Lázaro, no campo de San Lázaro. Vai a subiar este choque. Outro colexiado, Gonzalo Gondar. Carlos Leirós asubiu o de pre-Benxamíns. Gonzalo Gondar, este de Benxamíns. A ver se non ten traballo. Empeza movendo o esférico o conxunto coruñés, o conxunto deportivista, e no centro do campo. O esférico Dani, buscando apoios, atopa ben Chucas, Hugo López. Abre o xogo á dereita, Chucas, defendendo, intentando rouba aí no centro. O conxunto celeste ten que chapar ese primeiro esférico. O porteiro do Celta, Alex Pernusa, creo que está colocado no portal do Celta para este encontro. Porteiro de Pontevedra, porteiro pontevedrés este do Celta Benxamín. Celta Benxamín que move aí no centro do campo. Intentaba facelo con habilidade Pablito, dianteiro. Non atopou o apoio de Mario. Recupera o Deportivo, recuperaba o Deportivo, pero detivo o xogo o colexiado Gonzalo Gondar. Falta a prol do conxunto coruñés. Colocado a carón do esférico Jairo. Para esta primeira acción a balón parado do conxunto coruñés. Cambia de orientación, cambia de banda. Intentando avanzar metros o conxunto deportivista. Piques de burlar agora, de poñer en problemas o porteiro Hugo Ríos. Pablito, o dianteiro Darbo, dianteiro do Celta Benxamín. Lembremos que están a xogar esta final na herba artificial, no céspede artificial da Rapeira en Portas. Primeiro disparo, este con perigo de Dani, do xogador do Deportivo. Tivo que estirarse moito
Alex Pernuso, porteiro pontevedrés do Celta Benxamín. Saque de banda a prol do conxunto céltico. Pablo, o medio centro, sempre con orde, pero que intentaba poñer de novo ese coiro en movimento. Perdeuse pola liña lateral outra vez. Apurouse o conxunto herculino a movelo. Está yo impedindo o Celta, impedíndolle o avance o Deportivo, que se volve a marchar arriba. Ollo a ese xogador, ollo a Jairo. Estivo a piques de fabricar outro remate a porta do Deportivo. Córner a prol do conxunto coruñés. Primeiro deste partido a prol dos coruñeses. Rexeitaba a cobertura do Celta, estaba acción invalidada. Indica o colexiado Gonzalo Gondar que hai que repetir dende o Curruncho. De novo botado ese córner. Tuvo que meter unha gran man aí Alex Pernusa. Boa parada do porteiro do Celta Benxamín nesta acción, e o Celta que intentaba sair despois a contra por medio de Pablito. Tivo que curtar a súa acción Noel, pero acabou disparando Celta. Acabou disparando este cativo Hugo Gil, un medio punta vigués moi hábil, moi intelixente. Pero aí acción repetida, esa última nun saque dende o Curruncho. A prol do Deportivo agora ven de ter unha grande ocasión ao Celta. Benxamín tivo que sacar a man Hugo Ríos. Ocasións agora nunha e noutra porta. Aí está, última repetida prol dos celestes. No córner non conseguiu rematar Pablito diante do portal de Hugo Ríos. Partido de rivalidade este. Parecía que comezaba mellor o Deportivo, pero está avisando tamén o Celta Benxamín. Sí, a verdade é que, bueno, nos empezaron con moitos nervios e pouco a pouco van nos sacando de encima, e ahora mismo han creado dúas oportunidades nos que os porteiros estuvieron moi, pero que moi acertados. Esperemos seguir disfrutando deste partido e pouco a pouco ir vendo máis cousas. O esférico conxunto deportivista. Movendo no centro do campo. Facendo Dani. E outro disparo que ten que rexeitar Alex Pernusa. Con moito traballo porteiro pontevedrés do Celta Benxamín. No que vai de partido. E aí repetida esa acción, ese remate de Martín pro Deportivo, e con motivo que meter a man Alex Pernusa. Segue insistindo o conxunto coruñés, o último en disparar Chucas, o alcumado Chucas, Hugo López. Tocalle sacar de banda o conxunto coruñés. Faino Dani intenta recoller ese esférico Álvaro. Presionado por Hugo Gil. Balón a prol dos célticos. Córner a prol do conxunto celeste. Dialogan entre sí os xogadores do Deportiño, pretigoño do seu portal. Aí botou ese córner xa o Celta Benxamín. Intentaba marchar co Coiro Nils, irse arriba con ese balón. Mandou uno fora o Celta, saque dentro de banda. Saque de banda a prol dos herculinos. Intenta quedar co esférico Celta Benxamín con algún que outro problema. Ollo aí a esta chegada. A chegada de Jairo. Pretendía crear perigo, non tiña ningún axudante Jairo para acabar coando o balón no portal de Alex.
de Alex Pernusa. Está a insistir o Deportivo, está a buscar o primeiro. O Celta agora co esférico. Vaise con rapidez. Arriba este Pablito, regate de Pablito. Consegue irse do primeiro, non do segundo. E o disparo final de Hugo Sotelo fora. Hugo Sotelo, un home de un cativiño que ocupa banda dereita. Foi o protagonista dese último lanzamento do Celta, Benxamín. Ollo de novo o Deportivo. Rexeita a cobertura celeste. Insisten os herculinos. O balón marcha por riba do portal, defendido por Alex Pernusa. Será o que saque de porta. Alex Pernusa preparado para facelo. Hai que lembrar que un dos xogadores do primeiro equipo celeste, o porteiro Sergio Álvarez, apadriñou estas finais galegas de portas, pero xe non pode estar aquí vivindoas en directo. Porteiro, por certo, que ven de renovar co primeiro equipo. Xogando o conxunto deportivista. Vemos con moitos problemas económicos esta campaña. Deportivo sumido aí na lei concursal, intentando demostrar que segue tendo moita forza e moita calidade na base. Pablito, xogador celeste co esférico. Balón atrás, non chega Pablo, o medio centro. Chapa Alex Pernusa, o porteiro céltico. Comezan os exercicios de quecemento suplentes do Celta. Manu e Juan preparándose para sair. Pues preparando homes de refresco xa. O adestrador do Celta, Benxamín, Javi Martínez. Hai que lembrar que o Celta se desfixo nas semifinais do Imperator OAR. Marcaron Pablito de cabeza e Pedro aproveitando un rexeitamento na área. O Deportivo Benxamín, ollo aí a Pablito, xogador do Celta. Íase do porteiro Hugo Ríos, pero quedou despois en ángulo pro disparo Pablito. Boa acción esta do Celta Benxamín, que, como dicíamos, se desfixo do Imperator OAR nas semifinais. Aí a acción repetida de Pablito. O Deportivo Benxamín impuxose o Santa Mariña por 3-1 na outra semifinal. Segue insistindo o Celta nestes últimos intres. O disparo dende lonxe de Pablo, do mediocentro Pablo, chapas en problemas. Hugo Ríos intentaba comezar a sair dende atrás o Depor, agora con problemas, rouba o Celta. O balón Hugo Gil, un dos homes a botarlle un ollo, un dos cativos a botarlle un ollo neste Celta Benxamín. Hugo Gil, este mediapunta moi habilidoso, moi intelixente, mediapunta vigués, unha das referencias do equipo, un rapaz con moita calidade. Falta agora prol do conxunto coruñés. Vaina botar dentro do seu propio campo. Ollo aí arriba. Intentou o disparo. Noel intentaba ese primeiro disparo. Insiste o Deportivo. Martín tiña o esférico. Recupera e vaise arriba o Celta por medio de Hugo Gil. No roubo, intentando roubo. De novo Martín, o deportivista Martín. Marcha co coiro conxunto herculino, por pouco tempo, non lle dura agora nos pés moito tempo a ninguén o esférico, a ningún dos conxuntos. Balón para Jairo e aí chega a primeira diana do partido, esa diana de Noel.
A centro de Jairo, ben asistido por Jairo, marca a primeira Diana de Pornoel nesta acción. Como marchou de varios rivais o Deportivo, bo centro ese que metía Jairo, e a Diana de Noel, que definía, que batía a Alex Pernuso, porteiro pontevedrés do Celta, Benxamín. Abriu o marcador un dos que máis o buscou ao principio, aínda que isto está igualado. Sí, a verdade que foi moi boa xogada polo Deportivo, no cual participaron 4 xogadores e sin ninguna duda levantaron a cabeza, viron o que estaba con máis oportunidade de marcar o gol e deron ya a portería vacía, e o porteiro Alex non tuvo nada que facer. A verdade que foi un moi bo gol de equipo. Non cabe duda que sigue o partido moi igualado e que qualquer circunstancia pode concluir en que un ou outro marquen o gol que están buscando os dous con dúas premisas, unha con xogo combinativo e o Celta buscando as contras, que foron moi peligrosos. O Celta a contra, o Deportivo co seu fútbol combinativo, desenvolvendo este primeiro tempo do campeonato galego, da final do campeonato galego, neste caso categoría Benxamín. Marcou Noel, o primeiro do Depor. Houve reacción inmediata no banco do Celta, cambio de dianteiros, entra Manu e sae Pablito. Pois Manu por Pablito. Manu, un dianteiro rapidísimo de Cuntis, substitúe a Pablito, o dianteiro de Arbo. No Celta, Benxamín, creo que circula o esférico. Entrou tamén no terreo de xogo Ficado no Celta, un xogador de banda dereita, un xogador moi técnico, Ficado. Chapou Hugo Ríos, inicia o xogo dende atrás o Deportivo. Os xogadores do Deportivo, este Chucas con Jairo, de novo Jairo, sempre levando perigo este futbolista do Benxamín do Depor, agora con problemas ante Ficado para avanzar. Conseguiu metelo ao centro Jairo, pegoulle a ese balón David, e tivo que volver a intervir Alex Pernusa. Buscaba o segundo Deportivo Benxamín nesa acción. Despois do gol anotado por Noel, buscaba o segundo nesta acción, que aquí vemos repetido Deportivo. Velaí o disparo de Nils, que segue insistindo o conxunto herculino. Agora disparo Frouxiño, balón que chapa Alex Pernusa, balón ao centro do campo. Corre para recollelo, corría para recollelo Manu, o dianteiro de Cuntis, o dianteiro celeste. Gonzalo Gondar, o árbitro, que se metía polo medio nesa última acción. Sacará de banda o Celta, botou o coiro fora, un xogador do Deportivo Benxamín, Álvaro. Oye, aí a Ficado, dispara Ficado e marca. Viña de entrar no terreo de xogo este futbolista, como dicíamos, moi técnico, futbolista fincado en pollo, e aí Ficado foi o primeiro en bater a Hugo Ríos, o cancerbeiro do Deportivo Benxamín. 1-1 no marcador, despois desta diana repetida de Ficado, do xogador do Celta Benxamín. Trabucouse a hora do despexe, lento non despexe. O Deportivo, apareceu Ficado e non perdou. A verdade é que estaba onde tiña que estar, non aproveitou o erro de defensa e colleu, mandou unha esquiniña e para dentro. Está claro que o mellor do Celta estaba sendo Alex, e mira tú onde foron a aproveitar esta oportunidade, e efectivamente Ficado estaba onde tiña que estar. Estaba onde tiña que estar. 1-1 no marcador, goles de Noel pro Deportivo Benxamín e de Ficado pro Celta Benxamín.
Ainda no primeira metade deste encontro a piques de chegar o tempo de lecer. Todo moi igualado. Córner a prol do Deportivo. Aí o testarazo. Ese testarazo de Dani. Algo desviado. Volta a empezar. Intentaba o conxunto celeste. Repregou a xiña precisamente Dani, o xogador que viña de rematar. Defendeu na seguinte acción. Cae mano o dianteiro de Cuntis, o dianteiro do conxunto céltico. Non indica nada o árbitro Gonzalo Gondar. Deixa seguir o xogo. Agora sí detén o partido. Indica que o balón é pro Deportivo Benxamín, que a falta foi do conxunto céltico. Hay que destacar que o partido está sendo bastante limpio para ser un derbi. A verdade é que os chavales están competindo, están xogando e están moi concentrados. E bueno, é unha pena ese erro en defensa, pero bueno, tamén é verdade que Picado estuvo moi listo e aproveitou-no e este é o fútbol. Tocando o Celta. Buscaba carreira Manu. Interpúxose. Antepúxose Álvaro, xogador deportivista. E o Déporo que xoga por medio de Chucas. Hugo López intentaba abrir o xogo a dereita. O balón perdeuse pola liña lateral. Balón a prol do Celta Benxamín. Bueno, xa en movimento o equipo adestrado por Javi Martínez. Xiña recupera o Deportivo. Balón agora dividido aí no centro do campo entre os dous conxuntos. Ollo a Hugo Gil. Fíxose co esférico e dispara directamente fora. Tanto defensor ante Dani. Chegou a disparar, pero directamente fora Hugo Gil. O xogador moi habilidoso do Celta Benxamín. Rozou a rede do portal defendido por Hugo Ríos. Ese balón o que lle pegou Hugo Gil. Balón de porta a porta agora. Alex Pertusa con ese esférico. O porteiro do Celta Benxamín intenta afastar o perigo do seu portal. O conxunto céltico rozou o coiro Hugo Gil. Ollo aí que se pode facer con el Manu. Un dianteiro moi rápido. Corre con el tamén Nils. O rival Nils acaba chapando Hugo Ríos cando remata o primeiro tempo. Non sei, Álvaro, se tes por aí algún protagonista. A ver se podemos atopar algún neno que quere falar con nós. Algún dos protagonistas deste 1-1 polo de agora no marcador neste primeiro tempo. Vaya gol que marcache, non? Sí, Para a segunda metade que vades facer para gañar este Celta? pues vamos a intentar meter más goles. E se sufre mucho jugando el derbi? Sí. Bueno, moita sorte. Pues esas eran as verbas de Noel, o xogador do Deportivo Benxamín, o autor do único gol do Depor neste a primeira metade. Ficado marcou pro Celta Benxamín, rematou o primeiro tempo. Vai comezar o segundo tempo da final do Campeonato Galego na categoría Benxamín, partido de máxima rivalidade entre o Celta e o Deportivo, partido empatado a 1 polo de agora. Adiantou Noel o Deportivo, empatou Ficado pro conxunto céltico. Gonzalo Gondar, o colexiado deste encontro, o que vai dirixir, o que vai decidir cando comeza esta segunda metade. Partido, dicíamos, Manuel Meiriño, segundo da selección galega alín, moi igualado.
aínda que estamos vendo nalgúns momentos unha certa superioridade do Deportivo. Sí, o que pasa co Celta pues, está lendo ben o partido e bueno, e as contras pues, trata de facer as súas cousiñas. Tuvo a suerte de ter o porteiro 3-4 paradas de moito mérito e bueno, era están o que tú dices moi igualado e cualquera pode meter un gol en cualquier momento e ganar o partido. Esperemos que siga con esta deportividade e que a medida que se vaya chegando o final pues sigan con esta ilusión e con estas ganas que a verdade é que o jogador que fai dá gusto ver o xogar. Non sei se será un factor decisivo, pero sí que ten algún xogador con máis planto deportivo. Sí, teña máis envergadura, entonces pode meter gol en unha córner, unha falta, pero bueno, tamén os xogadores do Celta son rápidos e listos e estará por aí o máis erros cometa e este acertado rival ganará o partido, sin duda. Ficadu intentando xogar con Manu. O Celta B acabou perdendo, o Celta Benxamín acabou perdendo o esférico pola liña lateral. Vai no poñer en movimento deportivo. O conxunto herculino intenta irse arriba como xa o fixo noutras ocasións na primeira metade. No descanso moi similares as verbas de ambos os dous adestradores, pedían tranquilidade e confianza e recordaban sobre todo son os últimos 20 minutos da tempada. Os últimos 20 minutos da temporada deciden o éxito ou non. Corría de novo Manu, o dianteiro rapidísimo do Celta Benxamín. Aí poñer o balón de novo en movimento conxunto céltico, saque dende o Curruncho a prol dos de Javi Martínez. O balón que chapa sen problemas Hugo Ríos, o cancerbeiro do Deportivo Benxamín. Sacará de bando Deportivo adestrado por Juan Villamizar. Oye aí a esa acción dividida, acabou disparando Mario. O coido que foi o gol no seu propio portal de Mario. Teremos que ver a acción repetida por moito que o celebre Chucas Hugo López no Deportivo. Vólvese poñer por diante o conxunto herculino. Aquí vemos a acción repetida esa do gol. O gol non é en propia porta, o gol é de Chucas de Hugo López, pero Deportivo. Vémonos nesta outra repetición. Aí os dous a carón do esférico acaban batendo a Alex Pernusa, batido por segunda vez neste encontro. Segundo gol do Deportivo, ese que lle imos dar a Chucas. O primeiro fora obra de Noel. Volve poñerse por diante o conxunto, como dicíamos, herculino, e segue insistindo co esférico nos pés de Noel. Na súa axuda ben Niles. Acaba recuperando o Celta. Ficadu intentando agora pola dereita. Non conseguiu o envío para Hugo Gil. Tapou ben o Deportivo, o que vai sacar de bando, que vai poñer agora ese coiro en movimento. 1-2 no marcador a prol dos coruñeses. Intentou unha agora dende lonxe o Celta Benxamín e non conseguiu levar perigo Hugo Gil con ese disparo dende a distancia. Cando se cumpre xa o minuto 4 desta segunda metade, saque de porta en longo de Hugo Ríos, o porteiro do Deportivo. Balón de porta a porta, saca Alex Pernusa, balón dividido aí no centro do campo, queda con el Chucas, o autor do segundo gol do conxunto herculino. Beltrán entrando en xogo, apoiándose nos defensores. Ollo aí o roubo do Hugo Gil.
Foise do porteiro, foise do Hugo Ríos, pero acabou errando ao final Hugo Gil e acabou mandando ese balón fora por pouco. Puido estar aí o gol do empate do Celta Benxamín. La verdad es que estuvo muy claro, lo que pasa que bueno, precipitó quizás un pouco neno porque tiña que haber metido a parte interna, pero bueno, non aproveitou esos erros que o Deportivo pues de alguma maneira están cometendo aí atrás e bueno, esperemos que estén máis acertados e que sea un gol por mérito, de verdad. Saque de banda prol do Celta Benxamín, efectúa un Ficado. Indica o colexiado Gonzalo Gondar. O balón favorece agora o Deportivo. O que efectúa ese saque lateral. Pensando demasiado o conxunto coruñés. Mantén o coiro. Ollo aí a esa carreira, esa posible internada. Nils, o disparo de Nils por riba do longueiro do portal, defendido por Alex Pernusa. Bo lanzamento de Nils, ese dende a distancia, marchou por riba da trave do portal celeste. Ocasións dun e do outro lado agora, unha Hugo Gil pro Celta, esta de Niles pro Deportivo, que seguía insistindo, que seguía intentando probar a Alex Pernuso, porteiro pontevedrés do Celta Benxamín. O Celta co esférico agora intentando sair dende aí atrás, con problemas, con algunha que outra dificultade. Balón arriba, buscando a Manu, estaba moi defendido por xogadores do Deportivo. Outro balón en profundidade, enviado dende atrás por xogadores do Celta B. Mario con Hugo Gil que intentaba o cambio de orientación para Ficado. Ven a súa axuda Hugo Sotelo. Hugo Sotelo con Ficado intentando agora pola dereita o Celta Benxamín. Acaba caendo un dos xogadores adestrados por Javi Martínez. O propio Ficado non indica nada o colexiado Gonzalo Gondar. Sacará de porta o cancerbeiro do Deportivo. E aí saca de porta e hai trocos tamén no Celta Benxamín. Homes de refresco para estes últimos minutos. Intentando o conxunto céltico dende atrás. Rouba, recupera Chucas, moi activo este xogador do Deportivo. Velocidade arriba que buscaba o Deportivo, rexeita a cobertura celeste e aí acaba chapando Alex Pernusa. Balón en profundidade, ese que enviaba o Celta Benxamín. O balón perdeuse pola liña lateral despois de pegar nun xogador do Deportivo. Vai no poñer en movimento Ficado. Non conseguiu facer nada aí Ficado. O árbitro explicándose, saca de porta o Deportivo. Hai que ver que está colocado no portal do Deportivo Brais agora e non Hugo Ríos. Brais colocado no portal do Deportivo Benxamín. Ollo aí a Rubio, non puido evitar que se perdese ese esférico. Ficado rexeita Alex, o porteiro do Celta Benxamín. Intentaba recoller o balón Juan, o mediapunta vigués, con calidade. Manda o balón, piques de mandar o balón fora o conxunto celeste. Evitou uno Niles pro Deportivo.
Protexe o central Dani, chapa Alex Pernuta, saca de porta en longo, balón ao centro do campo. Balón que aí recollía Nils. Recupera o Celta. Manu volve perder a carteira. Non se entenderon os xogadores nin nun nin doutro equipo nesta última acción. Será Brais o que saque de porta, pero Deportivo. Ingresou Beltrán no terreo de xogo por Martín no Deportivo. Minuto xa desta segunda metade. Aquí na Rapeira segue gañando o Deportivo pola mínima por 1-2, goles de Noel e de Chucas. O Celta anotou Ficado. Moita igualdade no choque. Intentaba o Deportivo. Non lle dura moito o balón agora ningún dos dous, conxuntos nos pés e a falta que indica o árbitro Gonzalo Gondar. A falta a prol do conxunto céltico, do conxunto de Javi Martínez. Colocado a carón do esférico Mario, un xogador de banda esquerda de Cangas e con moita pegada Mario. Escoitamos como berran o seu nome dende as bancadas. A ver se aproveita Mario esta acción ou non a balón parado. Lembremos que na final pre-Benxamín o Galicia de Caranza gañou en parte por aproveitar este tipo de accións. Lanzamento de Mario, chapa sen problemas Brais no Deportivo. O Deportivo que se vai arriba por esta banda dereita. Non conseguiu chegar a rematar ninguén ante o portal de Alex Pernuta. O Celta é o que marcha. Juan o media punta co esférico. O envío para Hugo Sotelo. Hugo Sotelo con problemas. Non consegue zafarse dos centrais rivais. Volve insistir o Celta Benxamín por medio de Juan. Intentaba vir na súa axuda Mario. Intenta seguir a xogada Mario, abrir o xogo, pero estoutra banda na que estaba situado Manu. Con problemas os xogadores do Celta Benxamín. Recupera o Deportivo e vaise arriba como pode. O balón para Beltrán. Beltrán no terreo de xogo con problemas, balón dividido. A carreira de Hugo Sotelo, xogador de banda dereito, xogador vigués do Celta Benxamín, e ese disparo forzado finalmente de Hugo Sotelo que chapa Brais. Disparo forzado do xogador do Celta Benxamín sen problemas para Brais, pro porteiro do Deportivo Velaí como chapa. Encomiable como Celta pues está intentando ir a polo partido, ve que se le acaba o tempo e os nenos están dando o seu máximo. O Deportivo está ben descolocado e bueno, están intentando que pase o tempo e o Celta pues mirar que non dan o partido por perdido muitísimo menos. E que un gol mete no partido a este Celta Benxamín. Hai que lembrar que moitos partidos, moitos choques das semifinais se decidiron nos penaltis. Así que un gol metería de cheo nesta final o Celta Benxamín e vai no buscar como sexa, ainda que agora ten o balón o Deportivo, ten o balón Noel. Caía Noel, volve a insistir e ese disparo que marcha fora de Noel. Noel, lembremos, o autor da primeira diana do Deportivo neste partido a centro de Jairo. Balón en profundidade, es enviado polo Celta. Non conseguiu recollelo ningún xogador celeste. Cando uno Deportivo agora pola liña lateral vai no poñer en movimento o conxunto vigués. Fixo Mario, facía Mario. Cae Ficado, reclamaba unha falta Ficado. Hugo Sotelo co esférico. Moi presionado Hugo Sotelo, indica falta agora sí Gonzalo Gondar.
a prol do Celta Benxamín de Javi Martínez. Botouna en curto o conxunto vigués. Lembremos, o primeiro equipo seguirá xogando en primeira vindeira temporada adestrado por Luis Enrique. O Deportivo intentando defenderse. Aí atrás sae Alex Pernuta, o cancerbeiro do Celta Benxamín, para rexeitar ese esférico. Caen dous xogadores pretiño do portal de Brais, pretiño do portal do cancerbeiro do Deportivo B, do Deportivo Benxamín. Non indica nada Gonzalo Gondari, ese lanzamento dende lonxe do Celta Benxamín que marcha fora por pouco. Intentou no dende a distancia, desta vez Hugo Sotelo. Velaí o lanzamento repetido, algo desviado. Sacará de porta Brais en longo, balón ao centro do campo. Ollo. Aí o Deportivo chega a terceira diana do conxunto coruñés, a diana de novo de Noel, a terceira do Deportivo neste encontro. Minuto xa 15 do segundo tempo, quedan uns 5 minutos para rematar este partido e vemos xa a pena na cara do porteiro do Celta Benxamín, de a pena de Alex Pernuta por esta terceira diana do Deportivo. Un despiste atrás e como aproveita Noel para bater a Alex Pernusa. O porteiro pontevedrés. Segunda diana de Noel pro Deportivo neste partido. Noel, un dos xogadores cos que falaba o meu compañeiro a pé de campo Álvaro Lorenzo ao marchar o descanso. Boa diana esta, volveu errar atrás o Celta Benxamín e non o desaproveitou o Deportivo. Noel, que tuvo muchísima claridad para anticiparse y elevar o porteiro o balón y finalizar con gol. La verdad es que bueno, es un dos jugadores importantes del partido, así como Chuca ahí en medio campo, que la verdad es que está en todas partes y leva todo o partido encima, nas costas, y no sé cómo está aguantando, porque está facendo un partidazo. Creo que é o alma mater deste Deportivo. Pois Chuca, partidazo de Hugo López de Chuca, aí no centro do campo, levando o equipo ás costas, e tamén na faceta notadora, gran partido, gran encontro de Noel no Deportivo. Este Deportivo Benxamín. Sacará de banda, vai botar esta falta o Celta. Dami, pero que a botaba por o Celta esa falta. Acabou rexeitando a cobertura deportivista. Aí atrás. Intenta seguir a xogada o Celta B, o balón mansiño ás mans de Brais, do cancerbeiro deportivista. Entra agora Miguel no Deportivo e vai ser Jairo. Pois Miguel no Deportivo, outro xogador de recambio para estes últimos minutos do choque. Intentou o disparo Celta Benxamín, intentaba o Mario, o xogador de banda esquerda, o xogador de Cangas. Abafados os xogadores, abafado o público neste Municipal Arrapeira de Portas. Chapouse en problemas Brais. Ese esférico. Logo da opción a balón parado do Celta Benxamín. Mándalle o árbitro. Volver repetir o saque. Retirouse Noel, o bigoleador do Deportivo. Queda un minuto para que remate este choque. 1-3 no marcador a prol do Depor Benxamín. Estáse impoñendo nesta tarde soleada aquí en Portas, nesta final do Campeonato Galego da categoría Benxamín. E ollo que buscaba aí seguir facendo das súas este equipo, Pablo. Neste caso, insiste o Deportivo.
Insistía Dani, e aí o disparo e ese golazo cuarto do Deportivo nesa última acción. O golazo de Dani dende a distancia, estábamos lo advertindo, seguía insistindo o Deportivo Benxamín e seguía insistindo o conxunto herculino e aí chegou esa diana, vexamos a repetida dende a distancia coa zurda de Dani, coase ese esférico prácticamente que pola escuadra do Portal defendido por Alex Pernusa. Gran gol este tamén de Dani. Sí, desde fora con tiro que a izquierda e verdadeiramente soy ya a escuadra donde él quería. A verdade é que, bueno, cerrou o partido e o que sí me gustaría destacar é a gran deportividade que teñen os cativos, da igual a camiseta que teñen o Celta Deportivo, que ahora mismo acaba de ganar o Deportivo, e que ojalá os maiores aprendamos destas cativos para que vindeiras jornadas. Deportividade na final pre-Benxamín e deportividade nesta final Benxamín. Álvaro Lorenzo a pé de campo, tes protagonistas. Estamos co míster do Deportivo, con Juan Villamizar. Bueno, primeiro noraboa, campeóns galegos, é moi complicado, ¿no? Sí, la verdad que sí, muchas gracias. La temporada fue muy larga y bueno, acabarla así, la verdad, estamos muy contentos todos. Outra vez contra o Celta, parece o eterno rival en todas as finais. Sí, bueno, ahí estamos los dos equipos gallegos, ¿no?, de referencia, y creo que ganar una final así es muy bonito. Vai a ser unha festa para os chavales hoxe, supoño. Sí, y para los entrenadores también. Pois, moitas gracias. Enhoraboa. Esas eran as verbas do adestrador do Deportivo Benxamín. Rematou o partido coa vitoria do seu equipo por 1-4. Case que con vaguas nos ollos os xogadores do Celta Benxamín despois de loitar remoito nesta final. Este era o primeiro gol do Deportivo, facía o Noel a centro de Jairo. Xa no primeiro tempo conseguía empatar o Celta Benxamín por medio de Ficado, un futbolista que viña de entrar no terreo de xogo. 1-1 no marcador. Despois sentenciou o Deportivo cos goles este de Chucas, un dos protagonistas sen dúbida no conxunto herculino. Os goles tamén de Noel. Noel fixo 2, asinou un dobrete neste partido. O segundo era este, batía desde xeito a Alex Pernusa. E o último e derradeiro do Deportivo Benxamín, o golazo de Dani coa zurda, ese remate coa base pola mesmilla escuadra do Portal Celeste. 1-4 no marcador, vitoria do Deportivo Benxamín nesta final do Campeonato Galego.